Bueno, pois, boa noite, moitas gracias a todas e a todos por estar aquí, por compartir esta xornada de presentación da candidatura con nós. E eu, antes de empezar a comentar as reflexións que quero poñer hoxe aquí, decir dúas cousas, non? Unha que, cando me plantearon a posibilidade de optar a esta candidatura, a posibilidade de, se a cidadanía galega así o quere, a partir do 25 de maio, pois poda estar no Parlamento Europeo, pensei unha cousa, non? Pensei que como muller e como labrega, polo tanto, persona das clases populares galegas, e dentro delas dun sector moi precarizado que vimos denunciando desde fai moito tempo a súa precarización, pensei, como digo, que era unha boa oportunidade para ocupar un espazo que normalmente non está ocupado por nós. A pesar de ser maioría, son moi poucas as persoas que das clases populares poden ou poderemos estar nun espazo como este. Por iso pensei que era unha oportunidade importante. Por outro lado, vindo tamén, como veño, de un sector tan precarizado, tamén pensei que non ia ser nada difícil conectar e intentar levar a voz de todas as clases populares galegas a este foro, a este espazo. Porque estamos sufrindo a mesma problemática que ven do mesmo lado, que ven do capitalismo, que ven das políticas agrarias neoliberais da Unión Europea que fai moito tempo que vimos padecendo, pero que se agravaron especialmente nos últimos tempos. Dende a experiencia que estamos vivindo no sector agrario, vimos vendo como, por exemplo, o noso diñeiro, o diñeiro de todos, o diñeiro público, estáse trasvasando ás grandes empresas, ás grandes corporacións transnacionais, ao gran capital. Pero xa non lle chegaba só co público, que no noso sector era moi evidente a través da PAC, senón tamén co diñeiro privado, cos aforros de miles e miles de persoas que llos deron ao gran capital, que llos deron á banca. E creo tamén que desde o sector agrario tamén é moi fácil de entender a situación de precarización das persoas, dos traballadores e traballadoras deste país, porque no noso sector levamos anos e anos denunciando que nos vemos obrigados a traballar e obrigadas a traballar por debaixo dos costes de produción. E iso é precarización exactamente igual que a precarización que se está vivindo no mundo do traballo como consecuencia destas políticas neoliberais. Por iso creo que non me vai ser difícil afrontar este reto de levar a este espacio a loita e defender os intereses das clases populares e da cidadanía galega en xeral. Decir tamén que outra reflexión que me gustaría tamén compartir e que creo que estámola vivindo e estámola sufrindo todo o mundo, ou polo menos todo o mundo de ben. Estamos vendo como a nosa xeneración, a miña xeneración e a de moitos e moitas das persoas que estades aquí, con máis ou menos diferencia de idade, criámonos con dificultades nunha época difícil, pero que fomos, a medida que foi transcorrindo o tempo, gracias á loita das xeneracións anteriores e a nosa propia loita e o noso propio compromiso, fomos gañando dereitos, fomos gañando liberdades. Dereitos e liberdades que hoxe vemos ameazadas. E cando miramos para os nosos fillos e fillas, e cando miramos para a nosa xuventude, cando miramos para os nosos netos e netas, creo que a ninguén se nos escapa pensar en que futuro lle vamos deixar, en que mundo van vivir, cal vai ser a situación, porque o noso punto de partida, con ser difícil, pois fomos vendo como fomos conseguindo logros. Non todos os que queríamos, pero pouco a pouco fomos conseguindo logros. Entón, eu creo que esta é unha razón fundamental para comprometernos
para comprometernos colectivamente nesta loita contra o capitalismo, nesta loita para derrotar ese monstro que está arruinando as nosas vidas, que está precarizando as nosas vidas, que está arruinando o noso país. Creo que é algo moi importante e creo que necesitamos o compromiso cada vez máis forte de todos e todas nós, as que xa temos canas, que nos estábamos retirando ou pensando polo menos en vivir máis tranquilamente, pero tamén da xuventude. Creo que compre ese compromiso de loita para poder avanzar. Gustaríame hoxe aquí tamén falar de aspectos que nos afectan a toda a cidadanía. Tempo haberá ao longo da campaña de falar máis, debullar máis o que pode ser o programa electoral nos distintos ámbitos e nos distintos sectores. Pero a min hoxe aquí gustaríame compartir con todos e todas vós cuestións que nos afectan a todos e a todas. Hai unha cuestión importantísima a nivel da Unión Europea, de feito, ahora mismo é a única política agraria común que hai, que é a política agraria. E cando falamos de política agraria, normalmente téndese a pensar que, bueno, que eso dá igual, porque ao fin e ao cabo é algo que afecta aos labregos e labregas e que podemos ser solidarios e solidarias con eles, pero que en definitiva non vai con nós. Nós queremos facer unha reflexión colectiva hoxe aquí, que é que esa creencia está totalmente alonxada da realidade. A alimentación é algo básico e imprescindible no noso día a día. E hoxe, no noso país, neste país que nos gusta comer ben, neste país de fartura, xa hai xente que está empezando a pasar fame ou cando menos que non pode alimentarse correctamente no día a día. E ese é un drama que empezan a vivir moitas persoas e ese ten unha responsabilidade, que son as políticas neoliberais. A política agraria común é un gran exponente das políticas neoliberais e que nos afecta a todos e a todas, e non só con esta situación que acabo de comentar de fame, senón tamén en canto a que a alimentación é algo básico, sin comida non podemos vivir. As multinacionais, o gran capital sabe o ben. A Unión Europea ten 500 millóns de bocas, por eso teñen tanto interés en sacar a produción agraria dos labregos e labregas, en sacar a alimentación do control da ciudadanía para que as grandes corporacións transnacionais da agroalimentación poidan comerciar e poidan facer negocio a costa da alimentación. Nós pensamos que a alimentación é algo que ten que estar protegido polas institucións, polos gobernos. Non pode estar única e exclusivamente en función dos intereses das transnacionais. Non pode ser que a política agraria e a política alimentaria a decidan a Organización Mundial do Comercio, as transnacionais nos seus propios termos. Por eso pensamos que compre mudar profundamente de raíz a política agraria común para a cidadanía. En este campo temos unha experiencia moi importante os labregos e labregas de aquí, deste país. E temos a experiencia de participar activamente en alianzas co resto dos labregos e labregas da Unión Europea que son como a nós. Nós temos moi claro que un labrego francés ou unha labrega francesa ou de Alemania ou de calquer estado ou país da Unión Europea que é igual que a nós, que ten o mismo método de producir que a nós e que traballa cas súas propias maus a terra, que produce os alimentos cas súas propias maus, non son os nosos competidores. Os nosos competidores é a agricultura industrial, son as grandes fincas, son eses grandes agronegocios os que o señor ministro de Agricultura parece ser Castoluns, porque a partir de aí vai ser candidato polo Partido Popular
ás eleccións europeas eses grandes agronegocios que está favorecendo. E está favorecendo até o punto de que neste momento que se está aplicando unha reforma da política agraria común recién aprobada, que é tremendamente negativa para a ciudadanía, que é tremendamente negativa para os labregos e labregas, pero que ten algún marxen de actuación, e dentro dese marxen de actuación podía darse unha pequena redistribución desas axudas que nos fan creer que son para nós, pero que ao final son para quen son. Decía que nin siquiera esa posibilidade cambiou. E neste momento decirvos que 2.600 empresas agrícolas no Estado español cobran as mesmas axudas da política agraria común que 500.000 labregos e labregas no Estado español. Esa é a política agraria común do neoliberalismo que estamos sufrindo. E iso tamén nos dice moito. Tamén nos dice moito do que pensa facer o Partido Popular no Parlamento Europeo. Para continuar con este compartir de propostas, de ideas e de liñas de traballo, decir que hai outros aspectos que nos afectan tamén a toda a ciudadanía que son tremendamente preocupantes. Está a cuestión da vivenda. A vivenda é un dereito humano básico que miles e miles de persoas están vendo vulnerado este dereito. E non só porque non se podan pagar as hipotecas que tamén, senón tamén por a imposibilidade de facerlle frente aos alquileres. Cando perdemos o posto de traballo, cando non atopamos traballo, cando, en definitiva, vemos reducirse os nosos ingresos pola reducción dos nosos salarios. Este é outro drama que estamos vivindo e que nos parece intolerable e que pensamos que hai que facerlle frente. Pero, por si toda esta situación non fora xa de por sí complicada, non fora xa de por sí grave para a ciudadanía, estamos ahora mismo, a Unión Europea, a Comisión Europea, ahora mismo está negociando un tratado comercial cos Estados Unidos de América, con unha opacidade total, de costas totalmente á ciudadanía. Non hai información, non hai debate. Eu, se pregunto, posiblemente aquí haberá un grupo de persoas que saiban de que este tratado se está negociando, pero se salimos á rúa a preguntar, posiblemente a inmensa maioría da ciudadanía non teña nin idea deste tratado. E aínda así non sabemos, aínda coñecendo que se está discutindo, non sabemos que é o que están acordando. O que si sabemos é que se están tratando cuestións básicas para as nosas vidas. E vou intentar achegar un pouco os temas dos que se está falando neste acordo. Estáse falando de servizos, estáse falando de barreiras non arancelarias, e esta é unha cuestión moi importante. Estamos falando de eliminar aspectos, por exemplo, sanitarios na alimentación, cuestións como as hormonas que nos Estados Unidos están autorizadas, os transxénicos que nos Estados Unidos están autorizados e que na Unión Europea, mal que ven, as hormonas están prohibidas e os transxénicos hai moi pouquiños ainda autorizados. Este tratado, de ir adiante tal e como están discutindo, significaría vulnerar totalmente o principio de precaución e introducir a través da alimentación cuestións ou produtos perigosos para a nosa saúde. E a nós eso parécenos tremendamente grave. Ese é un tema que se ten que estar debatindo, que a ciudadanía ten que saber del e que ten que ter dereito a decidir sobre el. E non o temos. Porque a Comisión Europea non o dixe o Parlamento. A Comisión Europea non se somete
o escrutinio popular. A Comisión Europea é a que ten competencia para negociar este tratado. E continúo, porque este tratado están falando tamén de materias primas, alimentos, están falando de enerxía, están discutindo sobre compras públicas, sobre cooperación sectorial, sobre converxencia regulatoria, sobre medidas sanitarias e fitosanitarias, sobre dereitos da propiedade intelectual, sobre políticas de competencia, sobre pequenas e medianas empresas, sobre desenvolvemento sustentable, sobre condicións laborais e medioambientais e sobre servizos financeiros. E de todo isto non sabemos absolutamente nada do que están tratando, nin que é os acordos aos que queren chegar. Pero sí sabemos unha cousa. Sabemos que fai 15 días, ou aproximadamente, houve unha reunión en Madrid, organizada polo goberno español, donde se reuniu a Unión Europea e os Estados Unidos para falar desto. E sabedes a quen convidou o goberno español? As grandes empresas. O resto da ciudadanía, nin sindicatos, nin organizacións sociales de ningún tipo foron convidadas a este encontro, a pesar de que está habendo movimento en todo o Estado contra este tratado. Decirvos tamén, con respecto a este tratado, que todo o que comentei xa vos podedes supoñer que o que están falando non é para favorecer as clases populares, non é para favorecer a ciudadanía, é para favorecer os de sempre. É un feudo máis para as grandes corporacións transnacionais. Pero decir dúas cousas, que calquer Estado, se este tratado vai adiante, calquer goberno, sexa o goberno galego, sexa o goberno do Estado, calquer goberno do tipo que sexa, que queira protexer calquera situación sensible no seu país, non vai poder facelo. Vou vos poñer un exemplo. Imaginádevos que con esta cuestión da minería o goberno galego decidira con normativas medioambientais impedir a instalación dunha mina ou incluso impedir a inversión dunha empresa mineira no noso país, pois podería ser denunciado inmediatamente por as perdas que esa negativa a que fagan a inversión lle poidera causar a esta empresa que quixera invertir. Esa é unha das consecuencias de ir adiante este tratado que están debatindo. Outra cuestión importante é que esta denuncia someteríase a unha arbitraxe privada, que, como poderedes comprender, se vamos a arbitraxe privada, quen sería favorecido tamén o sabemos, non fai falta nin decirlo, non? E outro capítulo importante deste acordo é que hai un informe feito por un estudio feito por unha fundación austríaca que di que primeiro di que o 80% dos beneficios deste acordo, que pode supoñer este acordo, dos beneficios económicos que pode supoñer este acordo, vai ser a costa de desprotexer, vai ser a costa de desmantelar esas barreiras non arancelarias, é dicir, que vai ser a costa de desprotexer a ciudadanía. E a segunda cuestión que tamén dice este informe é que o 30% se reduciría o 30% do comercio intracomunitario. É dicir, que o 30% do comercio entre os países da Unión Europea sería reducido. Imaginádevos a deslocalización que isto vai traer a maiores da que xa temos. Hoxe, a situación de paro e de precariedade que estamos vivindo é tamén consecuencia da deslocalización que están provocando estas políticas neoliberais. Bueno, pois se reduce o comercio intracomunitario nun 30%, imaginádevos o que iso pode pasar. E se o traemos aquí ao noso país, onde en alimentos temos un déficit de 900 millóns de euros, é dicir, que gastamos 900 millóns de euros en comprar
alimentos básicos que poderíamos producir aquí no noso país fora, pois imaginadevos canto pasaremos a depender, canto pasaremos a gastar só en alimentación. E estas son cuestións que non se están debatindo e que a nós gustaríanos que formaran parte do debate nesta precampaña e nesta campaña electoral, porque estamos xogándonos moitísimo en Europa, porque temos dereito a conocer que é o que están discutindo, que é o que están debatindo, que é o que están acordando no noso nome, aínda que non teñan o aval, nós non nos autorizarmos para falar no noso nome, nin para negociar as nosas costas. Bueno, decir tamén que desde Alternativa Galega de Esquerdas en Europa asumimos o reto, como dixen ao principio, para ir resumindo, de levar a problemática, a situación das clases populares ao Parlamento Europeo e da cidadanía galega en xeral. Asumimos o reto de traballar por esa gran alianza do que ten que ser a esquerda europea, que tamén quere romper a esquerda rupturista, que quere romper con esta situación e que quere loitar para botar abaixo o capitalismo, para botar abaixo as políticas neoliberais, que quere loitar por outra Europa posible e imprescindible ao servicio da cidadanía, unha Europa, unhas políticas que antepoñan os dereitos da cidadanía antes dos intereses do capital, xustamente o contrario do que estamos vivindo nestes momentos. Ese é o noso compromiso, ese é o noso reto. Decir tamén que outro eixo de traballo fundamental desta coalición no marco europeo será a loita por as políticas de igualdade que acaben coa lacra de violencia contra as mulleres. Fai pouco coñecimos un estudio das propias institucións europeas donde se decía que unha de cada 3 mulleres na Unión Europea ten sufrido de violencia machista. Isto tamén é intolerable. Bueno, e xa para rematar, dúas cousas. Reiterar que por toda esta situación que fomos debullando as 3 persoas que tivemos a ocasión de compartir hoxe con todos e todas vós, fai falla romper con esta Europa. A ruptura democrática é unha necesidade para acadar xusticia social e o benestar das clases populares, e que Galiza, como nación europea, e a cidadanía galega temos que participar na construción desa outra Europa. E desde AGE contribuiremos a facelo traballando nesta gran alianza. Decirvos que pola miña experiencia é posible traballar e profundizar nas alianzas entre iguais e precisamos que nesta campaña todos e todas apoiemos e todos e todas fagamos posible que se den entre a cidadanía os grandes debates que Europa está dando e que está dando ás nosas costas. Moitas gracias e nada máis. Moito ánimo e moita